Amigo Lizardo! Que tal, hombre? Me cago en la leche, que alegría velo. Sabía que... Oye, hasta o botei de menos. Oh, Sí, señor. qué barbaridad. Hasta extrañei, hombre. tuvo chiringuito pechado desde o mes de julio. Hombre, fue de vacaciones o no se podía ir de vacaciones, huevo. Ya no ten que ir, que ten que estar reventado, que traballa muchísimo. Ya estamos como O carro podo aparcar aquí ou é zona azul? Pero mellor aparco ali, non vai ser que viña a grúa e yo leve. Vou no quitar pa aquí, ó. Pase para ali. Ai, Bueno, pues tiña gana de velo, sí, señor. Ay, Tiña Dios gana de velo. Séntese aí, hombre. Póñase cómodo aí, amigo. Bueno. Oigo, que? por certo. Que trae aí? Que trae aí? No carro? Sí. A batería do tractor. Carallo. Home, que está cego. Bebe unha piña, non ve? Xa. Ya vexo Bebe unha piña. Xa vexo que é unha piña, xa vexo Sí. que é unha piña, pero que fai usted que a piña na consulta? A ver, unha piña, pues, no supermercado, na frutería, pero na consulta. Pois, xa parrachá. O amor nunca se sabe onde pode aparecer. Verdad? O amor pode surxir hasta debaixo da auga. Que di? Xa decía Juan Luis Guerra. Acuérdate de... Bueno. La. Mira que parece que hacemos un doble. Non contabas, cara. ¡Cerdo! ¡Ey! ¡Cerdo! ¡Oiga! Vai a poñer un ¡Y cerdo! ¡Lizardo! ¡Dame por Dios! Vai a partir que lle vai a poñer un antes. Tens que perdonar. Pero por Dios, ¿sabe? Pero... Siempre está Dios tocando, mío, caray. Non deixa pasar unha, e bota Pero- a caña a todos os lados, Envidia que ten. Bota a caña a todos os Que lados. sempre vou eu bailar. Séntese aí, home, por Dios. Un pouco de educación. Dios mío. Bueno. Así que non me diga que ahora usted que colleu a moda esta de ir para o supermercado entre as 7 e as 8, claro. Sei que ligou isto home todo o verão máis que a Julio Iglesias. Ligou que non está escrito eso. Bueno, eso... Non se cachondea que lle fendo a cabeza. Bueno, tranquilo, a ver, non se enfada. Xo que puden. Eu preguntaba, no, a ver, eu non é por me meter con usted, é por curiosidade. Agora, como está de moda isto da piña, de ir coa piña, digo, vamos a ver, o da piña isto realmente funciona ou... Carallo, bueno, que vai funcionar, a ver. Xa me perdí a min. Levo gastado máis cartos esta tempada. Ostras, pero tanta piña comprou un camión de piña. Que piña, home? Non é a piña, usted non sabe como No, é. por que O pregunto? rollo non é tan sencillo como parece. Pois a ver, explíquenos, ilústrenos. Hai que coller a piña Sí, eso sei. e poñela de boca abaixo no carro. Sí, está E depois hai que ir po pasillo dos viños. Ah, E mira. ali hai que esperar a ver se ven algunha moza cunha piña no carro. Tamén van un rollo do carallo, entende? Eso, Total, que levo comprado máis albariño e máis mencía nestes días que en toda a miña vida. E mira que levo bebido viño. Que barbaridade. Ai, hai maneira. Pois é complicada a cousa, a verdade non é tan fácil. E digo eu, Sí. é generosa sabe o tema isto de que vai usted para o supermercado coa piña? No, digo eu. Generosa está encantada da vida que agora non ten que ir á compra, entende? Vou eu. Claro. Oye, pues se generosa está encantada, usted está encantado, explíqueme entonces cal é o problema. Cal é o problema? Claro, é que eu non lle vexo fallas ao plan, en ningún lado, a verdad? O problema é este. ¡Coño, la Virgen María! Pero, Dios mío, O problema é este. pero como, pero, a ver, déxeme ver. Déxeme ver. Cuidado, Toque de bajar. Ou vos aclar o globo ocular do sitio, Ai. Mi madre querida, pero Que que animal. Pero, como fixo usted eso, home? Como fixo eso? Como fixen? Home, por Dios. Fixen ben, home, fixen ben. No, fixo ben, a verdad que fixo ben. Eu como vía que o tema da piña non funcionaba, Xa. pois dixen eu, aquí hai que mirar de outra maneira, porque tamén dixo eu unha cousa. Sí. Que terá que ver unha piña con botar un foguete? Porque, Home, a home, ver. é verdade, se No, me no. dis Sí, un queixo de tetilla, sí, Home, non sei, ten máis- un hernabos, Bueno, a ver, ahora xa. ou un bomango, non sei, ou un plátano de Canarias, eu que sei, unha mija dunto, Venga. pero unha piña. Xa está, a talle como estamos aquí toda a noite. Onde quere usted chegar? Que quere contarnos? Por Dios. Quero contar foi que, claro, eu mire, xe tiña o carro Sí. cheo de cousas neuróticas desas de... Eróticas. Exóticas desas.
E non había maneira. Ya acordoume. Sí. Lembrei meu Veulla... que nos nosos tempos acorda ya aquelo de arrimar a cebolleta. Hombre! Daquela é o que se levaba de arrimar a... Aí vexo que arrimaron. Sí, que dinse moito. de ben arrimar. Pois cavilei e dixen eu, isto soluciono eu de alguna maneira. Ah, a ver, E conta. agarrei e fun ao pasillo dos embutidos. E collín un salchichón. E puxeno ben posto aquí. Chegaba yo a salchicha E tamén. mirei va. ali no medio dun pasillo eu vin unha melena loira larga destas así. Ah, E dixen eu, esterla mía. E arranquei pa lá, non sabe? xa. Arrimei ali, non é? Xa, pare. Arrimei ali a Non me cebolleta. conte máis. Arrimou ya a señora mandoulle un arreazo no ollo e xa se puxo ollo. A señora? Home, digo eu. A señora, o carallo, era o guardia de seguridade, oi. Pero vamos a ver, home, pero vamos a ver. Pero, Lizardo, eses detalles hai que se fijar, Dios mío querido. No, xa para a próxima e me fijar. Home, cago en la leche, guardia de seguridade. Claro, eu por detrás. Os homes agora, hai uns homes que teñen un pelazo largo como as mulleres. Eu por detrás non me fixei ben. Mire, que cando dou a volta, tiña unhas barbas como a Jesucristo. Un armario empotrado destes de 2x4 deses que botan o día no gimnasio. Zorrejoume unha hostia. Oi, vi máis estreliñas que nunha pota de sopa. Me cago en la leche. Me cago en la vida. Entroume un calor. Empecé a andar polos pasillos adiante, fui unha sección dos congelados, metí a cabeza ali, hasta collí un paquete de guisantes e puxen aquí que me ardía o ollo. Usted sabe que dolor pillei. La madre que lo parió. Ya non vou imaginar, cago en la Tiña leche. unha mau que parecía unha pata dun elefante, cabrón. Creo que non era de cebolletón. No, no, o tipo era máis, debía ser máis de carne, non lle gustou. Ai, Dios mío, que... Eu que lle fago a este home. Eu non sei, home, de malo, porque estuve no ve que... Pois mire, o ollo voulle dicir unha cousa, o color non o ten, voulle facer unha receta. O color non lle dijo que color é porque me chaman racista, pero ben se ve, non? Mire, Ai. voulle recetar unha pomada para que yo bote, vale? Voulle dar tonto cis. Tonto Cid creo que xa teño na casa. Sí, pero Pero di malo un porque gasto moito últimamente. leve o que... Últimamente gasto moito. Leve o que son moito de andar a golpes na casa. Sí. Toma receta, colla de paso que vai na Eso farmacia. vou coller aí na farmacia, A ver se porque lle millora o chisco. Carro xa yo vou deixar aí. Sí, pero no, espere. Aí o viño. Espera un momento. Estou eu pensando. Ollo voulle dar eso, pero po tema do sexo. Voulle dar un gel. Hai un xel, carai, un deses que dá calor, un... No, vamos a empezar por un gel de baño. Gel de baño. Estame chamando porco. No, vamos a ver, Lizardo. Eu digolle que se quere usted manter relacións sexuales, era ben que usar o gel e se empezar a lavar, que cando veu por ali xa cheiraba para que usted unha mofeta, me cago en la leche. Así que se vai a arrimar a usted. Pode ir ao Mercadona, pode ir ao Gadi, onde que ir, home. Me cago no precio da gasolina. A ver, no. Voulle poñer o lombo do color do meu ollo. Tampouco vai para se poñer así, Estaba chamando porco a mí. Pero, a Quítame ver. do cheio o día de San Roque. Home, me cago en la leche. Cago no tipo. Pero Home, será Dios, tan grande. non se poña así, home. O día de San Roque.